Eu non vou profundizar máis nos argumentos dados para mobilizarnos e para pedir a delegación da Lei de Aguas, porque só dixeron os que bateceron a palabra. Eu si o que quero fazer fincapé de que a sociedade galega, o povo galego, as sociedades, entidades, sobre todo do medio rural, temos que mobilizarnos non só porque se privaticen estes momentos a Lei de Aguas, senón que isto é unha privatización continua deste goberno que temos, do goberno do PP, que desde que chegou ao goberno está desmantelando todos os servicios públicos e privatizando. Se antes foi os servicios de dependencia e igualdade, agora é a Lei de Aguas, e mañá será o momento de diseñar a Semana Común que unha xente no noso país. Entón, eu, o que sí, argumentos aí da bondo, que sí quero facer unha reflexión que todas estas agresións que sufre o país, que sufre o medio rural, a única forma de paralos e decirle ao goberno do PP que non pasaremos por aí é concienciando e mobilizando a sociedade. E isto, a Lei de Aguas, é un fito máis nesta política privatizadora que ten o goberno que nos goberna, o Partido Popular. Eu creo que este é chamado interesante. Non só se privatiza neste momento a Lei de Aguas, xa se privatizan os servicios e os comuns e na porta está a privatización do monte de veciñas. Entón, hai que mobilizarse para parar esta política agresiva.